Eu son Pili Conde, son a propietaria deste negocio. Son a cuarta generación xa de meus antepasados e agora quedei eu, e nós máis ben o que temos é pastelería artesana. Somos especialistas en rosquillas, melindres, almendrados e tarta de almendra, que é a estrella da nosa casa, a tarta de almendra. A min xa non se me ocurriu outra profesión, quedei aquí por eso, quedei con meus pais, a min gustaba a pastelería, entonces todos os meus irmãos, meus primos, todos marcharon de aquí e eu decidín quedar aquí por a raiga familiar, máis ben. Isto é o despacho, nós temos un forno onde elaboramos e ali faise todo. Nós facemos, por exemplo, tartas para eventos, como comidas, bodas, comunións, cumpleanos. Nos cumpleanos podemos ofrecer tanto a tarta como as chucherías, como as piñatas, o sea, todo o evento completo. Despois tamén temos rosquillas, melindres, tamén para feiras, para eventos, para ceremonia, para todo. Pois este negocio é moi sacrificado, teste que madrugar, levántaste, depende dos días, igual ás 5 ou 6 da mañán, vas po forno, pois ali no forno elabórase todo, masas, pastel, todo. E despois vimos pa aquí e aquí é o acabado. Aquí acabanse os pasteles, decóranse e o posta ao público no escaparate. Hoxe en día é moi difícil competir porque hai moito negocio, hai xente que fai de todo, hoxe en día todo o mundo se mete a facer de todo, hai moitas áreas grandes e nós, o noso é a calidad. Apostamos día a día por dar unha calidad ao cliente para que o cliente teña que vir ese proceso aquí buscar un produto que non encontra nas outras áreas. En eso é no que estamos traballando agora, en dar unha calidad que noutros sitios non lla poden dar, unhas cousas que non as teña noutros negocios. A nosa especialidade é a rosquilla, que levamos toda a vida facendo esta rosquilla nosa de Ribadavia. A rosquilla os ingredientes son fariña, huevo, leva mantequilla, facemos unha masa con unha puntiña de sal, un poquito de bicarbonato sódico e azúcar. Eso amásase, deixase de reposar un pouquiño e despois cortámolas e cocémolas. E despois de cocelas, pois facemos un almíbar denso e bañámolas nun almíbar denso. Deixase secar e se está a rosquilla preparada. Despois para empaquetar e para comercializar. Neste negocio o importante é o traballo día a día, a materia prima e dar un servicio bo á xente, que deso se trata, de ter calidad e cada día ir mellorando pouco a pouco co que podemos facernos aquí. Pois, hoxe en día, pois non sei, igual seguiría aquí como cambiaría, porque hoxe en día isto é moi sacrificado, está todo moi tirado, as grandes áreas acaban co negocio pequeno, hai que levar moito traballo e moito esforzo para seguir aquí luchando e levando o negocio adiante. Antiguamente facíamos tartas de novios de pisos, pois igual había por pueblos que como as bodas eran enormes, invitaban a medio pueblo, as tartas igual eran de 8, 10, 12 pisos. E meu pai levabas no coche montadas, con un riesgo de que nestas carreteras que había antes que caíran, que tal, esa non era a primeira vez que iban as pobres, pero bueno, ao chegar ali rematábanse e ao final salía todo ben. Esa non era a primeira vez que aquí mismo na Quinza, coas inundacións, que hubo que levar a tarta casi como se fora nunha barca, porque iba montado aos pisos e había non se podía chegar ao baixo onde iban facer a boda. Cousas increíbles que as veía antes. Hoxe en día xa non é eso, xa van todas por desfeitas ou xa non é esa maneira de traballar. Agora xa se traballa de outra maneira, en pisos xa nada, xa se fan outras cousas máis modernas
O que máis me motiva hoxe en día, pois a min gustame moito o trato coa xente, o trato persona a persona coa xente, xente que conoces, que lle podes aconsellar, que lle podes decir, pois leva isto non, pois isto fais así, ou eu fago así, e proba e tal, o trato co público é unha das cousas que máis me gustan, aconsellar a xente. Daqui a 15 ou 20 anos, eu creo que isto que estará pechado e dame moita mágoa por os antepasados, por meus pais, meus avós, por o nombre do negocio, pero non hai descendencia. A xente, os descendientes que temos, cada un ten o seu traballo, ten as súas vidas, e pa aquí é moi difícil que veñan. E hoxe en día, como está isto, é moi difícil que volvan aquí a Ribadavia a montar un negocio, e sobre todo isto, porque é un negocio de moito traballo, moito esforzo. Aquí non hai sábados, non hai domingos, isto necesita, si tes que atender ben o negocio da mañán á noite, hoxe en día a xente o que quere é un traballo desas horas, e ao acabar marcharse para casa. Eu, unha vez que acabe eu creo que aquí cerrarase, porque non creo que nadie o colla. E eu estarei, eso, dentro un pouco jubilada, me imagino.